O Centro de Atención a Maiores da Deputación de Lugo en Meira celebrou en novembro do ano pasado o seu primeiro aniversario. Para facer balance deste primeiro ano de funcionamento temos con nós o alcalde Antonio de Dios. Hola, bos días. Hola, bos días. Que supón para o Concello de Meira contar con esta residencia? A residencia era moi demandada e o cual o alcalde, contentísimo, o pueblo moi contento por esta apertura da residencia, que foi un gran éxito, que non é unha residencia, é un hotel, iso hai que verlo, é como tratan a xente, o cual hoxe aquí hai 30 usuarios, dinamizou a economía local, fixou población no rural, e aparte disso, pois, creou 25 puestos de traballo, que son 25 familias que están vivindo aquí, e é o que hai. Esperemos que en breve se aumente a 8 plazas máis. Era moi demandada e despois, como dixen anteriormente, dinamiza a economía local porque compran aquí, ven xente de fora e bueno, era necesaria, pero moi necesaria. Aquí, por exemplo, a residencia financiou-na a Diputación toda. E aquí a Xunta non puxo nin un céntimo. E cal era a situación das persoas maiores da zona antes de que abrise este centro? A xente maior pois tiñase que ir a unha residencia privada, o cual unha residencia privada non podía ir porque iso ten un coste do doble seguramente, entende? E outras persoas pois non tiñan eses medios, estaban na casiña, estaban como estaban, unha axuda a domicilio de 2 horas, de 1 hora ou de 3, e lo fan ben, pero non é 24 horas. Aquí están 24 horas. Desde o punto de vista asistencial, que destacaría do modelo que deseñou a Deputación para a súa rede de residencias a que pertence Meira? É un modelo de Europa, a residencia da Diputación de Lugo. Eu destaco a labor das xericultoras, dos traballadores, da xente que está aí dentro, da dirección. Está todo, eso está a milímetros, está limpito, están atendidos, eu vexo porque ás veces ali, non é que diga eu, a xente que está dentro, está super contenta. Son algo pesado, pero isto non é unha residencia, é un hotel, están moi ben tratados, están moi limpos, todos os días a roupa cambiada, unha maravilla, unha maravilla de asistencia. Están super contentos. Estes días, estou aquí falando antes de ayer, con un señor que é veciño, con outra señora, e dixo, estou mellor que na casa, estou quentiño, aquí non me fan falta 4 mantas, aquí podo andar en pijama, sin problema ningún. Teñen atención, teñen xogos, teñen actividades, teñen de todo, teñen o seu cariño, porque hai moita xente que non estaba soliña, e outros, por exemplo, estaban que non se podían lavar, non se podían cambiar, isto é unha cousa que non se paga con nada. Antonio de Dios, alcalde de Meira, rematamos. Moitas grazas. Pois gracias a vosotros, bons días,